Álvaro, falamos da escola, pero falamos de que tamén se iba cogando o monte, do traballo das patatas, pero tamén habría algún momento de lecer, algún momento de festa. Había. E como era a festa? A festa era unha festa con gaiteiro normalmente, e unha banda de música pequena, bueno, algo sencillo, que era aquí na Carballeira, aquí abaixo. Nos Prados. Onde está a capilla, nos Prados. Xa había capilla daquela? Xa había, bueno, era unha capilla pequeniña que era máis pequena que esta cociña. O sea, que non é a que vemos hoxe. Non. A Carballeira dos Dolores, Despois reformouse. Esa dos Dolores chamanlle, non? Si, a Virgen dos Dolores, si. O sea, que era máis pequeniña e aí... Era menos que esta cociña. 10 metros cuadrados. Nada, era unha capillita e a xente estaba fora, a verdade, ali para dicir a misa nada máis. Despois tirouse eso, o que ten a estatua na grifa, Isolino Pomar. Sí. El foi da iniciativa de, bueno... Quen foi ese home? Bueno, ese home foi para México, ele estaba casado aí en Xesta. Sí. E despois foi para México e casouse de novo alá. Ele incluso foi diputado en México. Ele chegou a ter un puesto importante. Hai un fraccionamiento en Jalapa, Veracruz, que se llama Fraccionamiento Pomar, que leva o nombre dele. Ele era diputado polo estado de Veracruz. Foi un home con peso político e creo que tamén tiña negocios e que tiña poder económico. Poder económico, negocios, e era un home de iniciativa. Para facer calquera obra ou calquera cosa tiña moita iniciativa. Era un home que se interesaba moito por axudar a mellorar os pueblos. A primeira carretera, que non é esta, era unha carretera angosta, pero a primeira carretera que se fixo, que chegaba hasta aquí, el sempre estuvo ao frente, había que pedir cartos alá entre todos, había moita xente daqui da parroquia de México, e pedíase. O sea, que participaba a xente que estaba fora, tamén aportaba Mira, eu calculo que o 90% das obras, tanto foi o teléfono como todo, foi a base de pedir e xuntar cartos para poder pagar, porque o goberno non facía ninguna cosa. O goberno de España? Si, o goberno de España non facía nada, non che pagaba, bueno, se cada unha axuda había, pero pouco, mínimo. E outra cousa, outro día, cando estaba aquí, que estuve facendo un traballo aí sobre a luz da Braña, me contaban, a grosso modo, como era, ustedes dependían da parroquia de Xesta. Claro, había festas, pero tamén había difuntos. E había... Como era un entierro? Había que leválo cargando o cadáver hasta Xesta. Polo camiño que iba... Por todo o camiño que iba pola grifa e salía pola ponta do arco por abaixo, era o camiño que para levar un cadáver hasta lá. Ibanse relevando no camiño. O sea, casi era todo o día, o entierro duraba casi todo o día, chegaba a volver... Non, arrancabas a mañán e relevábanse 4 de cada vez. Pero claro, había moita xente, porque había moita xente nova e todo, logo ibanse relevando hasta arribar o cadáver á iglesia, lógicamente. Porque ali era o cementerio. O cementerio era en Xesta. Unha boda, por exemplo, como era unha boda? A boda... Digo nun pueblo destes, supoño que iría todo o pueblo, claro, un acontecimiento. Si, iba unha boda, e normalmente facíanse en Xesta, que había unha casa ali que era... Ainda está hoxe, pero está abandonada, está ali sola a casa. E a boda facíase con dulces nada máis. Nada máis se daban dulces e bebidas e algo de viño, algo de unha copa dulce. E gaiteiro non había, ni... Nada, para a boda xa non había nada deso. Nada máis había, despois de facer a boda na iglesia, pois reuníase a xente, os invitados, e facíase unha comida. E para ir ao médico tamén supoño que porque claro, se chegas ao médico e queda lexos, na Lama me parece que hai médico, pero
claro, me imagino, cando un tiña un golpe, cando un tiña un... Mira, cando, desgraciadamente, cando un acababa mal e era que había que ir ao médico, non era fácil. Eu creo que a xente iba ao médico cando estaba xa para morrer, porque senón non iba ao médico. O sea, rara vez iba... A xente que facían nas casas medicinas caseras para poder medio levar a enfermedad, e o que morría, pois morría, ni modos. Mas dixo ainda ahora, que morre... Non había, o sea, non había sanatorios, non había, o sea... Sí, non era como hoxe, que me doi, sale moi grande e vou ao médico. Exacto, pero antes había, eu me acordo, cando eu era rapaz, había un médico que era de Verdocido, pero vivía en Caritel, don Aquilino. Casi que era o médico de todos os pueblos estes que calquera cousa, pois ibas a buscar a don Aquilino. Pero había que ir buscar cun cabalo. Que? Levaba os 2 cabalos e ele viña cun cabalo e con outro. Non había nin camiño, ni nada. Había un camiño de carro, de vacas e nada máis. E non lle dixo un accidente, porque falábamos antes de estar grabando, claro, como era un accidente, había unha persona que se perdía no monte... Iso buscabase, tamén. Iba a xente, había neblina, e había que ir buscar as vacas e perdíase moita xente a veces no monte. E logo había que reuníase o pueblo, si había unión do pueblo, e uns subían por un lado, outros por outro, e iban gritando e tal, hasta encontrar esa persona. O sea que o 112 ese, que nos chamamos de emergencias daquela, era o pueblo o que tiña... A emergencia era o pueblo. O que tiña que organizarse. Entre os mismos veciños, porque outros non había.